É xente moi fina. Vale. Por pouquiño, Si tamén dicía o Villar, por un pouquiño. Dixo, por pouquiño, meu primo. Vou mirando a ver se non se nos aburre o porteiro. Hai que probalo de vez en cuando. Vamos, coño. Hai que arrancar antes, garrote, que tiñas clara para ti. Vale, vaite de aí, ou deixa o balón. Colle o teu sitio. Balón, que se levantará. O máis amalos, cando non fai falta. Iso é un error, porque falla o porteiro e vai. Me cago en Dios, non fallará. Bueno, pero é que senón non ten emoción ningún. É que me esto de cederle ao porteiro tanto, non me toca, non me comunicar. Que tire para fora, joder. Se complican a vida por cederle tanto ao porteiro. Aquí hai que resolver o drama. Que tire para fora, que é mellor. Tamén che de Dios, Sí, home, sí. Tamén che xoja do Baja. Vamos, Eni! Coas máis, non costas. Dios, que patada lle meteu! Tamén como non marca ahora. Vaya patada do bom, pero agora non se tirou, carai. Ahora leulle. Queixouse un pouquinho, pero si eu. Pasou-lhe algún zapato na terra, pero... Carallo, se deu unha zorrajada boa, pero... Bueno, si marco non me cuesta tanto, non me duele tanto. Y si yo un día Raúl, casi, pero no es gol, casi. Vamos, veña. Se apreta un apretado e algúns demais, senón non queda moi mal. Non vai dicir que traballa como o negro. Dios, pero que moito corre, Dios. Corta. Espera, no te vayas. Dessa nova, será verdade? Que digo? Sí. Mira que ben eu. Vamos, veña, garrote, joder, mi, vamos, garrote. O partido que empeza desorientado. É que parece que non Volva a coller o dá collido a onda. Non hai Dios que o jode. Ou das llenas. Ben. Unha hora van de... Ui, bueno, vale. Non, xa salí lá. Isso doeu, ué? Isso doeu, que te digo. Foram os dous igual. Falta de merda.
Pomić. Ai, muito aire fire. Caralho, para estar aqui na barroada aí. Controlei gol. Caralho, com outro pé. Claro. Cu de trás. Cu de trás. Aí claro com o pé de trás. Desde que c'è hasta que se vai. Saca ya. Uy. Pasa ni. Aí está. Ui. Outro erro. Essas assim de Agora controle chufou não já são a as terra. tuas. O teu é mais. O deu metido bem. Foi-lhe muito o sapato ao fundo. O sapato mandou-lhe. Enferrou demais. Enferrou-lhe o oral demais. Picachou-lhe aí a bica. Pois algo doeu de roder o sapato. Sim, ou as unhas. Ou os sapatos ou as unhas. Porque ele está mirando o sapato, não sei. Aí, põe aí. Estão frente à porteria quase. Vale. No hay red, es con red.